¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el Talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Con 13 ríos, 6 para Cantabria.
Saúdos, que tal, deportivistas? Moi boas tardes, benvidos e benvidas ao Estadio Abanca Riazor. Benvidos e benvidas a esta ida das semifinais do playoff de ascenso a Primeira Federación entre Deportivo Fabril e UCAM Murcia. Estamos a piques de ver como principia este encontro de ida, como estamos a dicir, na nosa casa, hoxe por todo o alto, con a bancada de Abanca Riazor, que está naturalmente aberta a todos os adeptos, a todos os aficionados e aficionadas deportivistas, co fin de apoiar o noso Deportivo Fabril. No día donde retransmitimos na nosa canle YouTube, noutra retransmisión ofrecida por Auga de Parada, esa victoria do Depor Xuvenil por 0-6 a domicilio fronte ao Tenerife e naturalmente pois ese Depor Xuvenil que ten unha vantaxe máis que boa para ese partido de volta. O dito, teñen que trocar as súas posicións no campo tanto xogadores do Deportivo Fabril como do UCAM Murcia. Na parte esquerda das vosas pantallas estará o Deportivo Fabril, na parte dereita o UCAM Murcia neste primeiro obstáculo, non deportivamente falando, co cal o equipo de Manuel Pablo pois tentará estar na seguinte rolda como a mínimo, ou senón pois a desfrutar deste proceso que está a acontecer na campaña 24-25 con esta temporada sensacional por parte do Deportivo Fabril. Todo preparado xa para que arranque o Fabril, que coloca a pelota no centro neurálxico de xogo, máis concretamente o seu pichichi Kevin Sánchez, un dos xogadores máis destacados da categoría e do seu grupo particular, e máis pronto que tarde con noso compañeiro Javier Barreiro imos ir repasando as alineacións principais por parte de ambos os dous conxuntos. 18 e 58, veremos se agarda o colexiado ás 7 en punto da tarde para asubiar oficialmente o inicio da contenda. E logo pois confirmaremos tamén eses datos de asistencia aquí en Abanca Riazor para presenciar este partido entre Deportivo Fabril e UCAM Murcia. Derradeiros preparativos entre xogadores do Fabril e do Murcia. Barreiro, como estás? Moi boa, Saúl, aquí neste estadio Abanca Riazor para un partido importantísimo, de feito, porque o Fabril, como decimos, está neste pelexado playoff despois dunha temporada excelsa. Ata o de agora unha temporada que podíamos dicir de sobresaínte. Aquí pois intentar sacar a matrícula que sería ese ascenso a primeira RFF. O dito, queda un minutiño porque vai agardar polas 7 en punto da tarde. Imos dar tamén comezo a este marcador que va desver na parte superior esquerda das vosas pantallas. E, segundo comece o encontro, pois achegaremos vos as alineacións principais que xa temos por aquí confirmadas, tamén en formato papel, en formato de telemóvil, para que todo o mundo sepa, sobre todo os que estades aí a remoto, quenes son os 22 protagonistas aquí presentes no estadio Abanca Riazor. Agora sí, arranca o partido, move a pelota o Deportivo Fabril. Barreiro. Primeira posesión neste caso despois de sacar o conxunto fabrilista, que arrancará neste caso á esquerda das súas pantallas atacando cara a meta de Maratón, e no caso do UCAM pois atacando como obviamente toca pois cara pabellón. Un partido, como dicimos, importante pola tesitura que supón. No caso do Fabril pois obviamente non estaba dentro dos plans de case ninguén dos seareiros do conxunto fabrilista, do conxunto deportivista neste caso, velo neste posto de playoff, pero agora que se chegou ao premio grande da temporada, pois polo menos loitar e pelexear, como dicimos, Saúl, por ese grandísimo premio que xa sería como premio da Monoloto, que sería ascender a primeira RFF, algo que, como dicimos, non estaba nas tesituras de ninguén ao comezo da temporada. 11 inicial do Fabril con Alberto en portería, Mardones, Marotías, Alfaro, Kevin, Mane, Damián, Quique, Iker Vidal, Fabi e Manu Ferreiro. No banco de suplentes Hugo Ríos, Carreira, Guerrero, Darío, Luisao, Garrido, Samu, adestrador, como sempre, Manuel Pablo, que está a facer un traballo sensacional. Hai que destacar sobre todo a figura do 17 de Mané, un xogador que comezou pois un pouco nese mercado invernal a coller minutos de cando en cando e ao final acabando sendo moi importante no tramo final da temporada, partindo con esa posición de extremo, ás veces dende a diestra, outras veces dende a zurda, pero a verdade é que aportando moitísimo, sendo un dos goleadores principalmente neses últimas jornadas de campeonato doméstico. Recordemos que obviamente este partido logo ten a súa volta a semana que ven en Murcia, e obviamente o conxunto de Manuel Pablo que quere gañar hoxe, obviamente diante do seu público, que dicías tamén antes, veremos cal é o número exato de asistentes ao encontro. Podemos facer porriña? Sí, bueno. Desde aquí é unha posición complicada tamén, porque non vemos a tribuna inferior. Claro, estamos xusto no punto de tribuna. É certo que están abertas tanto a inferior como a superior, e que está aberta Maratón. Así que a partir de aí, pois, igual estamos máis ou menos, igual eu creo que nuns 1500 quizás siareiros, sí, ou quizá un pouco máis, poderíamos atoparnos. Eu vou ser prudente dicir 1500, porque así, se levamos a sorpresa de que hai máis, mellor que mellor.
Once inicial no UCAM Murcia, Kerman en portería, José Ruiz, Jeremy, Javier Ramírez, Urcelay, Del Campo, Luque, Pablo Hernández, Ale Marín, Alexis, Miki Bosch, no banco de suplentes, Prieto, Segura, Amin, Gompi, Búquer, Julito e Sevilla. Adestrador, Germán. Pois como dicimos, un partido complicado. Recordemos o UCAM Murcia, ese equipo da Universidade Católica. Estivo na segunda división. Sí, estivo en segunda división, non fai tanto. De feito, estivo tamén a piques de salvar a categoría, porque, se non me trabuco, tivera unha situación de penalti nos últimos minutos da última xornada ante, se non me trabuco, creo que fora o Nastic de Tarragona, pero agora mesmo igual estou tirarme un triple de, vamos, que nin Stephen Curry. E como dicimos agora mesmo, como dicimos, un partido igualado. Veremos tamén que plantexamento ten Germán Crespo co seu UCAM Murcia, e como vemos tamén primeiros intentos de progresar por parte do conxunto visitante, aínda que de momento, como dicimos, minutos case que de tantexamento. Posesión a prol do Murcia, que tenta xogar dende atrás por mediación de Urcelay, incrustado entre centrais, buscando esa saída tradicional. Cos ambos os dous centrais un pouquiño máis abertos para proxectar o xogo en ataque. Boa anticipación agora de Óscar Marotías, enviando esa pelota por fora do rectángulo de xogo e propiciando este saque de banda a prol do UCAM Murcia. Antes recitábamos o 11 inicial do Deportivo Fabril, con Kevin Sánchez como xogador máis destacado en tanto a goles anotados, e con este home precisamente Manu Ferreiro, que está a facer unha segunda volta espectacular, Javiño. Un xogador que, recordemos, ainda está en idade xuvenil, así que, o que dicimos, non? Aparición, a verdade, que estelar pola parte do dorsal número 30 do Fabril. Ataca agora o UCAM Murcia por ese costado zurdo, quere meterse dentro da área o conxunto visitante, envío moi pasado, segundo pau, o remate acaba saindo neste caso repelido pola zaga branquiazul. Saúl, é o que dicimos, non? Estamos nos minutos de tantexamento, de verse quizáis a liña de presión pode estar un pouco máis adiantada, máis atrasada por parte do rival, dicímoslo tanto por parte do Fabril como polo UCAM Murcia. E como dicimos, tamén o momento de pausarse nese momento de arrancar a moto. A recuperación de Alfaro, que enlaza directamente con Kevin Sánchez, merodeando a zona de 3/4. Asistencia de Kevin para Alfaro, busca o amago Alfaro no interior da área, deixada atrás o remate de Kevin, que vai marchar un chesquiño aí esquinado, e a pelota que acaba nas maus de Ackerman. Esquinado e Brandiño, Frouxo neste caso, pero Ackerman, como dicimos, pois fiable. Outros porteiros nesta situación pois tamén acaban botando o balón fora por medo a se pode acabar tal, pero neste caso, como dicimos, o balón que era moi Brandiño, moi Frouxo. E de momento, ao primeiro achegamento poderíamos dicir que perigoso do Fabril, tampouco é que en demasía, pero, como dicimos, de momento tomándose ese pulso agora mesmo ambos os dous conxuntos de ver ata que punto de metros de campo poden actuar. Rouba pelota novamente o Fabril. Manu Ferreiro, quen pode apoiarse nesta banda esquerda ante esa suba de Fabi. Fabi busca asistencia novamente para Manu Ferreiro. Intercepta agora o UCAM Murcia, que pode ser xogando pola banda dereita. 5:32 de partido, 0-0 no marcador, preto dos 2000 usuarios de xeito simultáneo. É que nótase que partidazo, seguramente teñamos moita xente de fora neste partido, así como os xareiros do UCAM Murcia, os que desexamos obviamente pois sorte nesta eliminatoria, ainda que obviamente o que queremos é que pase o noso Deportivo Fabril. E obviamente, como dicimos, creo que moita xente de fora, deses xareiros que temos fora da Coruña, van a estar moi pendentes dos rapaces. De momento, como dicimos, con ese intento de aproximación por parte do UCAM, ollo co intento de lanzamento, sinala o colexiado saque de porta, protestaba precisamente neste caso o dianteiro do UCAM, que podía ter sido saque de Curruncho, pero como dicimos neste caso, o árbitro principal do encontro que dixo que é porta, nada máis. E a verdade é que ata Manuel Pablo nos playoffs sigue coa rotativa na portería, algo que vemos toda a temporada. Rotou a Alberto e máis a Ríos. Veremos se na volta segue a facer esa rotación. Ainda que xogou maioritariamente Alberto Soutos. Sí, sobre todo no primeiro treito da temporada non rotou tanto, pero houbo aí un intervalo. Sí, Ríos máis partidos de fora, Sí, un intervalo de fora, e tamén o que hicimos na parte intermedia, que tamén Alberto estaba aí con ese punto de se mantiña a titularidade ou non, apareceu nun momento dado Ríos, deulle un pouco de continuidade e logo comezou a trocar, como dicimos, na portería Manuel Pablo. Coido que tamén ben feito, porque ao final falamos moitas veces desa posición de porteiros no que ao final acabas estando fora, tal. Ao final, como dicimos, tamén queres intentar ter polo menos o teu porteiro en situación de competición, non? De telo polo menos
como dicimos, en dinámica, para que non entre fríos e, polo que sexa, expulsan o teu porteiro titular ou pasa calquera cousa e tes que acabar botando man do que está no banquillo e que non entre, pois, precisamente, como dicimos, con toda a temporada esperando oportunidade no banco, que é o que normalmente, pois, adoita a pasar no mundo do fútbol. Emane, quien toca atrás con Damián Canedo de Sordo para Sordo. Controla Óscar Marotías, contemporizando e buscando pois seguramente algún pase interior ou apertura cara a outro lado, como aí está con Iker Vidal por detrás de Kevin Sánchez, 7 tantos de Alfaro, máis 6 asistencias e Guerrero que tamén leva 7. A verdade é que boa aportación de segunda liña, sí que tamén é certo que Kevin tivo aí un momento da temporada agora no final que non estaba a ver porta, apareceu neses momentos Alfaro precisamente con goles trascendentais para acabar metendo, como hicimos, o Deportivo Fabril no playoff de ascenso. E a verdade é que, como dicimos, xuntouse este ano con moitísimas incorporacións no conxunto filial e ao final, pois, como dicimos, aquí están, no premio gordo da lotería. Logo, por exemplo, 5 en Songovil, optimizando moi ben as súas oportunidades dentro do banquiño. Sí, é un xogador tamén con esa, bueno, con ese punto de rotación, de titular habitual e ás veces de xogador de cambio, de peza de cambio nos segundos tempos. A verdade é que creo que sería injusto dicir que algún xogador pois non aportou o suficiente, porque cando tes unha temporada tan boa, ao final prima máis o coral que o individual, en este caso, como hicimos, hai que ir rendemento por rendemento a visibilizar precisamente o que se fixo, aparecendo precisamente pois o que non adoita pasar, que é unha parella de centrais zurdos como son a de Marotías e Damián. No posto de lateral dereito tivemos moitísimos trocos este ano por mor de lesións ou ausencias e demais. Tamén a figura de Iker Vidal no lateral zurdo, que foi case que un incombustible para Gilsán no primeiro treito da temporada e logo para Manuel Pablo. Creo que se hai que sumalo todo, hai que poñerlle unha nota de sobresaínte ao conxunto deportivista, ao filial, neste caso do Deportivo. Hashtag Fabril UCAM Murcia para comentar este partido nas redes sociais connosco, igual que fixeste onte nese Depor Juvenil con esa victoria balsámica en terras tinerfeñas por riba dos 2000 usuarios de xeito simultáneo. Que mellor maneira de comezar. Mane nesa entrada por parte dereita, busca o centro, ta bona defensa do UCAM Murcia, aguanta o esférico Deportivo Fabril prácticamente volcado sobre campo alleo. Ese lanzamento que podía probar dende zona alonxada o Fabril, finalmente perde esa pelota, saque de portería para o Murcia. Mete o UCAM Murcia liñas moi pegadiñas cerca de área, tamén é o que obriga precisamente pois xente como Guerrero, como Mané, como Kevin Sánchez. Ao final estamos a falar de xogadores moi rápidos, xente que vai ben o espazo, e como dicimos nestes primeiros minutos de tanteo, parece que pouco a pouco o conxunto de Manuel Pablo é o que está a meter unha marchiña máis, quizáis empezar a arrinconar o seu rival. Reto de me gustas, Barreiro, primeiro tempo. Imos ao 118, imos chegar a 200 no primeiro tempo. Hombre, sí, 200 creo que ata que é unha cifra baixa. Especificamos novamente que é gratis, non, 200 no primeiro tempo. 250 no primeiro tempo. Perfecto. No descanso 250. E 500 en total, xa verás. Mais ou menos, vea. Vaya. Pois nada, xente, podedes deixar por aí o voso me gusta, que YouTube está a premiar moito este tipo de retransmisións que reciben este feedback e demais, e con posibilidade de, pois que, eso, vayamos a moitas reproduccións. Será saque de portería agora para o UCAM Murcia. Achegamento de novo por parte, neste caso, de Fabi. O lanzamento que foise por riba do Longueiro. E agora mesmo, hai que dicilo tamén, máis de 2.250 persoas, usuarios mellor dito conectados, que seguramente sexamos moitos máis vendo isto, porque seguramente teñamos casas con colegas vendo partido ou familia, así que nese caso, como dicimos, seremos máis, pero de momento 2.250 dispositivos conectados neste partido de playoff, grandísima nova, e obviamente pois que esperemos que hoxe acabe de cerrarse esta fin de semana cunha victoria fabrilista neste primeiro partido de playoff. Podemos ir tamén fechándonos, non, en outros enfrontamentos destas semifinais de ascenso a Primeira Federación. Sí, porque algún xa terá acontecido. Non mirei os horarios de todos os partidos, pero seguramente que logo pois podamos meterlle un repasiño exactamente ao que vai acontecendo noutros campos. Iso, dalle Barreiro. Aí temos agora mesmo Fabril circulando en situación de medular. Toca neste caso o cadro dirixido por Manuel Pablo. Aparece neste caso Marotías en situación de centrais. A presión tímida por parte do conxunto do UCAM Murcia, que prefire esperar neste caso no seu propio campo. A ver se o Fabril pois mete unha bola longa. De momento, como hicimos, mínima presión tímida.
non hai tampouco excesivo ímpetu como hicimos por parte do cadro murciano por subir as liñas. De feito hai moita distancia entre os dianteiros e máis a liña de medios, e Alberto, pois como vemos, tomándose case que 15 segundos para decidir a que posición acabar dando pase. O último encontro de ida por disputarse xuntamente co Sabadell e Eibar B, que vai comezar a partir das 8 menos cuarto. Finalizados Utebo 1, Talavera 0, a 0 Rayo Majadahonda fronte ao San Andreu, a 1 Teruel Atlético Baleares, 0-2 perdeu o Getafe B con Numancia, a 1 Estepona e Sociedade Deportiva Logroñés, a 0 Atlético Antoniano fronte ao Real Avilés Industrial, 2-0 gañoulle o Ávila ao Cacereño e 2-1 gañou o Torrent ao Fútbol Club La Unión. Moitos partidos para ellos, poucos vemos que sexan con 2-0, que fala precisamente de que hai que darlle valor á competición, de que a primeira federación e máis a segunda e terceira RFF subiron moitísimo o nivel de competición dos equipos. Ollo co envío, centro, remate neste caso coa testa de Mané, marcha de Porta, e o que dicíamos, Saúl, pouco a pouco o partido vai inclinándose de cara, neste caso, a portería de Maratón. En este caso faltou un pouco máis de puntería nese testarazo por parte de Mané. Como hicimos, o rendemento que está a ter neste último treito de temporada está a ser moi bo. Está subindo a bancada por demora en saque de porta. Sí, bueno, xa empezamos con isto como hicimos a meter a presión o porteiro rival, a Arkeman, neste caso, obviamente, pois, como hicimos, aquí esperando a ver se temos máis ocasións perigosas. En este caso sacará o conxunto visitante de banda. O envío en longo neste caso acaba en posición de Alberto Sánchez despois dese toque por parte da zaga. Envío en longo que acaba visitando neste caso de testa o conxunto visitante. A posible perda, ten que sacar neste caso o meta do UCAM Murcia, era pase perigoso cara atrás da propia zaga visitante. Sacar Mardones, aí temos a Manuel Pablo seguramente dando indicacións. Comeza a arengar aínda máis o fondo de Maratón, neste caso Seus. Aí temos o saque de Mardones, aí finalmente bola para o UCAM Murcia. Veremos finalmente ese saque de banda. Vai a poñer en xogo Jeremy, dorsal número 3, el lateral esquerdo do conxunto visitante, que nisto eu son un clásico, Saúl, eu son dos que lle gusta moitísimo ver que o lateral dereito é o 2 e o lateral esquerdo é o 3. A min, esas mínimas do fútbol, a verdade é que ata me dan tranquilidade. Estaba ollando agora que o máximo goleador dos presentes no once inicial do UCAM Murcia é Ale Marín con 9 tantos na fase regular en 31 partidos. Bueno, non é unha mala cifra. Primeiro cuarto de hora que temos xa transcorrido no partido. De momento segue o 0-0 no marcador, acompañados outro día máis, aínda que neste caso sexa nos playoff, cos nosos amigos de Auga de Parada, Saúl. Outro día máis. Iso é, outro día máis, un auténtico prazer. Dar as gracias novamente a Auga de Parada por estar connosco e por mostrar o seu sustento a retransmisións 24-25 e particularmente neste partidazo de semifinais de playoff. Xa levamos 3 temporadas completas. 3 temporadas completas con eles. E obviamente, como se soe dicir, que sexan moitísimas máis. Nós aquí, encantados de estar cos nosos amigos de Auga de Parada, cando segue o partido transcorrendo neste caso nesa situación do lateral diestro do UCAM Murcia, que quere sair, neste caso a presión por parte do Deportivo Fabril, que a pique se está de recuperar o toque, o finalmente acaba medio saindo, ainda que sexa cara atrás o UCAM Murcia neste nesta pequena situación de case de derribo por parte do Fabril. A verdade é que neste ano, Saúl, hemos visto moitas accións de recuperación tras pérdida, de recuperación en presión e forzando pérdida neste caso no conxunto rival por parte do Fabril, e recordemos que acabou cunha dinámica positivísima e con victoria apabullante incluso nos últimos partidos de Liga. Sí, o Fabril ao fin e ao cabo é un equipo que polas bandas ten moitísima velocidade, non? Con xogadores moi verticales, de un para un, incluso ten esa baza de Kevin Sánchez, que é un dianteiro que inqueda moito aos centrais, que fai unha presión máis que apropiada e que logo é capaz de xerar moitísimo perigo ao espazo. Aí temos a UCAM Murcia que quere volver nivelar un pouco
o partido. Queden de un minuto, creo que 5 de encontro. O UCAM Murcia apenas conseguiu aproximarse a meta defendida neste caso por Alberto. Si, o Murcia que está tratando de mover a bola, pero polo de agora cunha circulación un pouco lenta. Lenta, incluso nos momentos de saída de campo propio, hicimos ata trastabillado, propiciando obviamente que o conxunto fabrilista, o conxunto dirixido por Manuel Pablo, polo Canario, consega refacerse nos esforzos e a partir de aí volver a tomar a situación de dianteira en defensa. Envío que acaba despexando neste caso de puños Alberto, cuidado co bote, hai que ter moito ollo nese tipo de accións. Hai falta cometida sobre Alfaro, falta cometida neste caso por Del Campo, colexiado principal do encontro, por se non o dixemos antes, que xa non me acordo. Comité galego, non? Alberto Gómez Lameiro, asistido por Adrián López Bermúdez e José Antonio Fernández Rodríguez. Un clásico, López Lameiro. Sí, Desta categoría. clasicazo, un arbitraxe, esta segunda RFEF, que hoxe, como dicimos, xa en tempo de playoff. Temos de novo falta cometida, neste caso por Urcelai. Máximo asistente do UCAM Murcia esta campaña. Aí está Saúl sacándome datiños e máis 6 datiños. asistencias de gol. Venga. Indican as estadísticas, Según que indican as estadísticas, que ás veces igual se suma non creo algunha que ese demais. sea o caso, Non creo. Envío, remate de cabeza de Kevin Sánchez neste caso. A verdade é que sorprende o de Kevin, Saúl, porque xogador de mediana estatura, non é moi alto, pero pero moi astuto. exactamente, de moi boa lectura dos espazos. Saltando ben a presión, sendo moi intuitivo, non? Agora de estar no lugar indicado exacto para rematar. Aí temos a repetición do centro de Alfaro e faltoulle, neste caso, pois colocar mellor o que se di, non, o pescozo, para poder darlle maior situación. Oi, o que ben sai agora mesmo nesa situación o Fabril. Arranca neste caso, como hicimos, o conxunto branquiazul. Aparece Mané polo sector diestro, frea o xogador africano. O envío neste caso que vai a acabar en terra de ninguén, porque recupera o UCAM Murcia. Quere sair o conxunto murciano a contra. O balón neste caso na diagonal, acaba sacándose este balón de enriba Damián. Marcha a saque de Curruncho, pero evitou males moito maiores, porque estaba neste caso acechando o xogador do UCAM. Saca ben neste caso Damián, moi boa temporada de Damián. Un dos descubrimentos da temporada, atreveríame a dicir. Sí, porque o xogador que chegou, en principio, chegaba para esa posición de lateral esquerdo, acabou incrustado na zona de centrais con Marotías, e de momento, como hicimos, é que se unha temporada coral é boa, pois obviamente é porque no plano de ir xogador por xogador as cousas fixéronse ben polo medio. Neste caso, pois obviamente, como dicimos, a temporada fabrilista mínimo de notable para os xogadores, e algúns, como dicimos, de sobresaínte con cum laude, como se diría dicir. Aí temos o envío segundo Pau, a situación que queda invalidada. Atención a estas xogadas de balón parado. Sí, moita importancia, porque a verdade é que vemos bastante altura neste caso nos xogadores do UCAM. Sí que é certo que obviamente, pois como dicimos, non os Mané, Mardones, Kevin non son especialmente xogadores altos, e a partir de aí, pois obviamente, se hai que ter en conta vixiancias, pois moito máis. Saca en corto Alberto, cede para Damián, neste caso tocando con Mardones, outro que xa vimos crecer de que xeito dende o xuvenil. Envío en largo para Kevin que quería sacar algo máis, e de feito, por centímetros, Saúl non conseguiu sacar saque de Curruncho Kevin. Al final saque de banda. Sí, faltoulle moi pouco. Estaba a revisar a derradeira derrota a domicilio do UCAM Murcia, e foi no mes de febreiro. Pois hai que irse ben atrás. 16 de febreiro, fronte ao Águilas Fútbol Club a domicilio, 2-1. Pois aí temos o último pecheo, non? Como se diría no vocablo máis actual, fora da casa, neste caso completo do UCAM.
que acaba conseguindo recuperar ese esférico. Bueno, esa máis a do Atlético Antoniano que foi en marzo, perdón, o 30 Vale, de pues, marzo, o 30 de marzo actualizado. 30 de marzo, última derrota fora da casa do conxunto UCAM Murcia, con ese derbi que temos ante o Murcia precisamente, ese UCAM Murcia contra o Real Murcia, ahora mesmo separados por unha categoría, pero que durante moitos anos pois coincidiron, aínda que sexa na categoría de bronce do fútbol español. Minuto 22, xa superado o Ecuador do primeiro tempo. De momento, como dicimos, segue o empate inicial, case que 3.000 usuarios vendo o partido. Obviamente, como dicimos, agradecidos, que non é pouco, por estar transmitindo para todos vos no partido. Saca o UCAM Murcia, quere subir unhas poucas liñas. O conxunto murciano está a trabucarse moitísimo nesas accións, Saúl. Eu creo que igual precipitado por querer sacar proveito demasiado rápido. É importante que o Fabril, sobre todo, aguante estes primeiros minutos da eliminatoria, non? Con este 0-0 no marcador, non con esa mentalidade de ter que defender, pero sí, pois, de que este todo o mundo concentrado, non nesas vigilancias, non permitindo que o Murcia faga o seu xogo, que xere perigo, sobre todo polas bandas, xa que o seu extremo esquerdo pois é o máximo goleador e que ten pois certa facilidade, non, para facer eses goles, e polo de agora está respondendo bastante ben o equipo de Manuel Pablo, con intención de dominar tamén. Hai que ter en conta, e hai que ter en conta, Saúl, que partimos nada de sempre, a volta é en Murcia. Por tanto, UCAM vai ter esos momentos de arreón, porque obviamente moito mellor ir cunha partida máis positiva de cara ao partido de volta, pero nos momentos que quizáis isto siga 0-0, vai a comezar a meter un pouco, que se soe dicir, o cu para atrás, e defender un pouco máis os últimos metros, e evitar precisamente situacións de escapada, situacións nas que poida correr un conxunto favoritista que xa sabemos que con espacios por diante pode facer moito dano. Neste caso, mantén a posesión o UCAM, quizáis os mellores minutos con balón do cadro murciano, cadro universitario, que podemos dicilo, porque ao fin e ao cabo é a Universidade Católica de Murcia. Envío longo sobre a posición de medio centro, ben sacada neste caso a bola por parte do UCAM, que foi o equipo que menos goles recibiu por detrás, iso sí, do Fútbol Club La Unión. Así que equipo sólido, equipo sólido. Sí, sí. O Ollo que envió cara a esa banda diestra, comeza a meterse cara adentro, ao final acaba sacando Fabril. Como hicimos, son minutos quizáis de espesura por parte de ambos os dous conxuntos, porque o que dicimos, a combinación en posesión do UCAM non é excesivamente rápida, non é excesivamente perigosa, e o Fabril nos últimos minutos, últimos case 10 minutos, está a costar un pouco máis poder sair, obviamente tamén porque o rival tamén xoga, envío en longo, neste caso de banda, acaba controlando case que na cúspide da área pequena, envío a frontal, lanzamento, acaba tocando neste caso nun xogador do Fabril, vai ser saque de Curruncho, o conxunto murciano. Cantos van? Segundo, dende ese perfil, pode ser? Creo que sí. O terceiro, segundo. Creo que segundo. Aí temos acción repetida. O envío que acabou con ese toque coa testa, rexeitando do Fabril. O xogador do UCAM Murcia que está a tomar con relativa calma. Sí, sí, obviamente, neste caso, Urcelai, que sabe que estes segundiños non son para ir ás tolas, son para rabuñalos, e polo menos tamén garantizarse unha mellor acción. Tiñamos aí na acción como que lle terán unha colleja, basicamente, a Iker Vidal. Non sei se será Iker ou a Damián, pero aparecía como brevemente, neste momento no que cambian de cámara, e del campo sendo advertido polo colexiado de que non quere ningunha máis, pois debeu de tomarlle matrícula, Sí, sí. Aí temos acción repetida, como dicías, pois sí, é que claro, hai un primeiro, é que ao final levando por diante e logo volve a haber outra acción, é dicir, dúas. Ollo co UCAM, o pase filtrado en diagonal, a caída, di o colexiado que non hai nada, protestaba o banco de Germán Crespo, quere sair o Fabril, non consegue,
progresar os suficientes metros o cadro de Manuel Pablo, que agora sí que podemos decir que entra nese punto de primeiro tempo no que está a sufrir un pouco máis por insistencia pasiva que por outra cousa, pero polo menos con estes momentos de posesión do conxunto murciano están a conseguir parar ese momento de arreón. Temos a acción repetida da caída na que dixo o colexiado que non existía absolutamente nada. A caída dorsal, se non me trabo, co número 10 do UCAM, co defensor do Fabril. Era Luque o que caía, e o balón que vai sair mansiño, pero saindo fin a cabo pola liña de fondo. Vai poñer se saque de porta o Fabril. Temos a Germán Crespo dando directrices e adoecéndose quizáis un pouco por esa caída, seguramente o conxunto. Sí. Aí temos o pase cara atrás, ollo agora o error, pois se tiña que sair en algún momento cara, nun momento de dúbida, acaba de salvar, creo que o Fabril da máxima, porque o susto no corpo foi importante. A nada que chegue a tocar o xogador visitante esa bola, creo que case que acababa introduciéndose na meta, Hay que ter cuidado Fabril, nese caso na saída de pelota. Hai falta sobre Alfaro. Bueno, temos aí pequeno rifirrafe, non? Sí, esos momentos nos que quizáis marcas un pouco o territorio. Pues, chegando a media hora de partido, rapidísimo pasouse, acompañados dos nosos amigos de Auga de Parada nunha transmisión máis, e Alfaro que case que consegue marchar nunha baldosa. Aí temos a acción, que a presión de Del Campo, a piques estivo de atopar premio. Ataca o Fabril, que quere quitarse de enriba esa presión. Atacaba neste caso Mané, a caída por parte de Mané. Falta. Mané, se non me trabuco, senegalés, se non me trabuco de pasaporte. Correcto. Vai ser acción de bola parada para o conxunto fabrilista, importante para quitarse, como hicimos, estos momentos de maior protagonismo por parte do UCAM, quitarse desa presión abafante en algúns casos. Creo que incluso se podría máis que por desacerto do Fabril máis que por acerto do UCAM, porque tampouco é o que dicimos, tampouco é que fose situacións ofensivas de excesivo perigo. Temos a acción repetida da caída de Mané. E imos ter, cando cumprimos xa o minuto 30 de encontro, a acción de bola parada. Ackerman marcando liña. Pedrano porteiro, 32 anos, uruguayo, terceira campaña en España consecutiva, Estivo en la Nucía hai un par de tempadas na primeira federación, o ano pasado en segunda federación, este tamén. Aí temos a Ackerman, home veterano na meta do conxunto visitante. O lanzamento directo de Mané acaba neste caso sendo saque de porta. Pois faltoulle ben pouco para topar meta, Saúl. Sí, lanzamento que creo que sorprendeu tamén a defensa do Murcia, neste caso a Ackerman. É que pasou literalmente rozando, lambendo a cefa do posto. Aquí imos telo mellor, pois xa piques estivo de atopar meta, como hicimos o lanzamento de Mané. E Ackerman, obviamente, veteranía o poder, rabuñando todos os segundos e obviamente provocando a acción pitada, de veterano. Sí, a pitada da bancada, porque obviamente, claro, é manifesto que obviamente está a rañar eses segundos, a ver se podemos polo menos respirar e non permitir que o Fabril consiga sair. Ollo Cocano, que acaba de meter Mardones. Ese túnel por parte do xogador. Acaba a acción na banda esquerda, quería poñela de exterior neste caso. A acción que vai seguir sendo de cor branquiazul. Toca nesa posición de lateral Líker Vidal sobre Marotías. Marotías que apóyase neste caso en Mardones. Mardones volve con Mané, quere progresar Mané, trabúcase Mané, quere intentar chegar neste caso Alfaro, pero faltoulle que lle medrara o pé un número 2 máis no tempo de adolescencia.
E antes falabas do túnel de Mardones, outro que está a facer unha tempada extremadamente solvente no Deportivo Fabril, asentándose nese posto de lateral dereito. Lateral dereito, un xogador moi polifacético, porque dende a época de xuvenil eu creo que xa o vimos en case todas as posicións do campo, porque o temos visto de lateral, de interior, de extremo, de volante, se me apuras, non o vimos de dianteiro por nada. E temos a acción de recuperación, pita falta, neste caso colexiado, Quique Fernández, xogador que chegara este verano, un de tantos que chegou este verán, porque ao final xera incluso Gisanz cando comezara a temporada que quedaban 5 ou 6 xogadores da temporada pasada, o que fala da revolución. E temos a recuperación de Quique, onde lle sinalaron falta, xogador que chegou, como dicimos, da canteira do Betis. Minuto 33 de partido, aí vemos a Manuel Pablo facendo xestos e correccións tácticas aos seus xogadores. Superada xa a media hora de partido, último cuarto de hora deste primeiro tempo. Máis de 3.000 usuarios. Tremendo. E máis de 250 me gusta Sí, xa. señor. Gañaches aí, É que xa dixen eu que hai que poñer aquí a xente metas altas, a metas máis grandes. Pero cando perdes non falas tanto, igual que cando gañas. Sí, obviamente, por el momento siguen subindo, siguen subindo pouco a pouco. O que hicimos, mil grazas estar arestora neste... 3.000 grazas, home. Sí, máis de 3.000. Se suman agora mesmo 8 usuarios máis, 3.100 grazas. É máis a xente que temos aquí en Riazor. Ataca o UCAM, neste caso coa posición de Jeremy por ese costado esquerdo, meténdose cara dentro lateral, nesa posición de lateral, case que na posición de medio. Que boa pelota. Boa bola lanzada sobre a posición, neste caso, de Kevin. Quere sair Kevin, ollo co caneo de Kevin, quere sumarse na liña de fondo. Outro caneo por parte de Kevin, o envío segundo pau. Aparecía neste caso un rexeite coa testa do UCAM. A recuperación alta por parte do Fabril, volve perder a Mané neste caso, quere sair o conxunto do UCAM. Hai falta de Mané que cortou a contra. É primeiro cartón amarelo, segundo as intencións do colexiado. Sí, aí temos sobre Mané. A verdade é que ia comentarche precisamente que a falta táctica por antonomasia, cortar a contra cun brazo de por medio, de dicir epa, o chan. Aí temos a acción repetida. Bueno, pues tampouco sería tanto, o quinto cartón amarelo para él. Simplemente coa punteira da bota, que levou por diante neste caso o xogador do UCAM Murcia. Eu pensara que fora tamén co brazo, pero que hicimos, minuto 35 de partido, primeiro cartón para Mané. Está a ser importante tamén este treito final, acumulando titularidades, tendo incidencia incluso de cara a portería, que recordemos, con algunha asistencia. Recordemos que Mané nesa victoria que acaba Laredo, sumando con tantísimos tantos, xa non me acordo se foron, creo que foran 5. Foron 5 co final de Kevin. Fora Manita e aparecer a Mané como goleador. Quere lanzarse agora a UCAM. A recuperación que vai ser propicia por parte do Fabril, queixábase neste caso Luque, pero dicía que non había... Non, en principio non. Vemos aí repetida acción de antes. O caneo de Recorte. Kevin. É o que hicimos, non? Xogador que sabe aproveitar moi ben eses espazos, e cunha técnica, como hicimos tamén, magistral. Acción agora por ese costado, acaban marchando. Sinalaron falta prol do Fabril. Estamos entrando nos últimos, bueno, menos de 10 minutos xa, porque estamos no 36. Eu creo que nestes momentos, Saúl, un minutiño quizás de engadido, e non sei, incluso se o daría. Sí, porque non houbo polo de agora perdas de tempo, Aí temos o Fabril que intenta lanzarse por esa banda de Mané. De momento, a acción que máis está a ver no primeiro tempo. A Mané por esa banda diestra, volvendo cara atrás, aparece Mardones con Alfaro cara... A mágoa que Mardones non subira un pouco máis aí. Sí, pero bueno, non soe ser ese tipo de lateral, non un xogador moito máis, bueno, conservador na posición, o que se podría dicir case que de lateral práctico. Non lle fai falta tampouco, Non. Os xogadores que ten por diante en banda. E sabendo ademais que Mardones noutras tarefas, cando ten xogado de interior e demais, sí que ten aparecido con situacións de gol. Non pita falta neste caso colexiado.
métese ata dentro da área, neste caso o xogador do UCAM, aproveitando ata o último lugar a liña de fondo, sinala finalmente o colexiado falta e cartón amarelo, que protestaba o colexiado. Bueno, protestaban ao colexiado precisamente, neste caso Ale Marín. Temos a acción de Mardones na recuperación, creo que xa en primeira instancia en falta sobre Mardones, e acaba indo a xogada ata, bueno, ata frontal da área, e aí é onde sinala o colexiado a falta. O sea, non pita como tal a falta nesta, pita na seguinte, e aí é onde pita cartón amarelo. Pois temos a acción repetida, pouco moi ben nesa acción repetida pola realización, pero bueno. Toca o Fabril, Arestora, minuto 38, case que 8 menos 20 da tarde. Temperatura moi agradable, o día que abriu ben. Sí, a verdade é que a pesares das nubes, nubarróns ademais grises, de momento pois mantense, como dicimos, como a temperatura, outra caída máis, e as protestas na bancada tamén, Eu creo que máis de 1500 en canto a asistencia, porque Tribuna Superior está prácticamente chea, Igual estamos a irnos xa aos 2000 e algo. Sí, contando Tribuna Inferior, que máis ou menos estará igual, e logo Maratón, que presenta unha media entrada ou así, É que igual estamos Maratón inferior, estamos a falar. Igual estamos a tirarnos igual polo baixini, Sí. Aparece Mané, o toque de cara para que xogue o Fabril por ese costado diestro. De momento, como hicimos, é pola banda pola que está a predominar o xogo dos de Manuel Pablo. Acción en largo que vai chegar ás inmediacións de Alberto Sánchez. Estamos chegando a ese momento de partido no que está todo moi parado, moito mediocampismo, apenas inquedanzas nas metas tanto de Arqueman como de Alberto. Os minutos que se diría un pouco, Saúl, así vulgarmente, de mamoneo, non? De que ningún dos dous termina de coller o dominio. Sí, porque é importante agora non conceder ningún gol, ninguna oportunidade clara de gol para o Camp Murcia. E o apunte que facías de que estás a xogar máis pola dereita que pola esquerda, e que ao final Mane é un pouco máis centrador que Fabi. Fabi é máis un xogador de desborde de un para un, e Mane sí que ten esa característica de que incluso pois saca saques de falta, algún córner e demais. E tiñamos de novo falta de Urcelai, o dorsal número 8. Tamén é o que dicimos, é que pola outra banda tamén a figura de José Ortiz, o lateral dereito, notase. Non está a deixar ningunha asociación. Isto era do que se queixaba precisamente a bancada dunha posible falta sobre Alfaro. Aí saca o Fabril, pitan falta. Quizáis tamén na dereita está un pouco mellor cuberto o Fabril atrás, con Mardones. Porque, sin embargo, pola outra banda hai máis proxección ofensiva tanto de Iker Vidal como a de Fabi. Sí, é o que dicimos, está a costar máis pola zona zurda. É o que hicimos tamén con xogadores como Iker e Fabi, que durante toda a temporada foron, pois iso, xogadores chave na proxección ofensiva. Pois hoxe pois non está a tocar por ese perfil. Eu creo que tamén nese caso pois que hicimos, non, esos videoanálises que se fan durante a semana, pois igual tamén o conxunto fabrilista atopou que quizáis o lado débil sexa esa banda defendida por Jeremy. Por exemplo, entre o juvenil foi así, pero pola dereita, tamén mesmamente. Non xogou prácticamente pola esquerda no primeiro tempo, apenas intervencións de Hugo Torres, lateral esquerdo. Ben atopado estivo, porque aí tivemos como gañou o juvenil con esa inmensa superioridade, con ese 6-0. A verdade é que poucas veces atopamos situacións de partidos de juvenil con esa distancia. Que, por certo, onte non dixemos, pero a Final Four en Ponferrada, e, en caso de pasar, que, bueno, en teoría debería darse así, pois enfrontaríase o Depor Juvenil, Athletic Club ou Real Madrid, en semis. Bueno, ti a quen prefires? Ao Madrid. Pois eu tamén. Verdad? Eu tamén. Postos para gañar, para gañar hai que enfrentarse aos grandes. Neste caso, pois temos vos recordos desa outra, bueno, dese outro campeonato coa, bueno, con esta xeración que tivemos logo na UEFA Youth League, que impuxose primeiro o Real Madrid e logo o Barça. Así que postos a pedir, como dicimos, pedimos o grande, envío en largo, non termina por recoller o xogador fabrilista, creo que era Alfaro,
importante tamén apreciar a posición de Alfaro, porque é a denominación total do todocampista, porque abarca moito, ten chegada, aparece non postos de área, aparece pola banda, aparece en situación ás veces entre centrais. Ollo coa situación de réplica agora do UCAM Murcia, volve sobre os seus propios pasos. Boa reviravolta agora por parte do xogador do UCAM Murcia, recuperación que vai ser falta, non non? vai ser falta, sí. Minuto 42 e medio, case que 43. Eu creo que nin imos ter minuto de desconto. Eu polo menos non o vería. Xa estamos en 365 me gustas, e dicíamos nos 200 e pico, primeira metade, segunda metade 500. E madriña, a xente está tola por ver o Fabril, que de conseguir es un ascenso a primeira RFEF. O que dicimos es que sería temporada de cum laude, de matrícula de honor. Debimos ver se pode defender esta acción de bola parado cadro de Manuel Pablo. A acción que vai poñer neste caso, creo que é Urcelai, xogador número 8, cadro visitante. Envío de Urcelai, é xogada ensaiada, pero aparece rápido Alberto Sánchez para facerse co esférico. Saca neste caso para a posición de Manu Ferreiro. Toca o cadro fabrilista, Mardones. Esa situación de lateral diestro con Damián Canedo. Minuto 44. Eu creo, insisto, que non imos ter tempo de engadido, Saúl. Non, eu creo que tampouco. E se o temos, eu creo que vai ser dun minutiño. Así que non creo que se prolongue isto moito máis. Ollo coa situación. Aí pequeno. Quizáis un minuto, tamén por amonestacións sí, e demais. Aí temos cartón amarelo neste caso para Kevin Sánchez. Aí temos como sinal colexiado. Pois tampouco vexo eu que Kevin vaya con excesiva forza. Sí que falta, sí que considero que falta, pero que non levanta nin o pé. Cartón amarelo para Kevin, como dicimos. Pues vaya a ver, agora creo está a sancionar o colexiado, non? Estas accións. Eu creo que imos ter un minuto de engadido, porque temos o sí, árbitro co cartelón na man. Minuto, sí. Un minuto. Temos aquí xa. Agora acertei eu. Sí. Hoxe trocamos os postos. Estou eu de principal e ti, pois a adiviñar os engadidos. Correcto. A ver se tes o mesmo tino que eu. Ti eres especialista. Home, que o de medir. Sobre todo en juvenís, O de medir algún tempo extra. Sí. Sobre todo na temporada pasada, algún que adiviñamos que fora de 7 minutos ou unha cousa así, comecei a sumar, e pouco máis. E saco o DNI, o colexiado tamén. Minuto 45, se ha superado. Medio minuto do engadido, vai sacar de banda neste caso Jeremy. Pode ser a última, non? Coido que sí, porque ademais están a ramuñar moitísimos segundos. Guión longo, hai que ter moito ollo tamén con este tipo de accións no segundo tempo, en caso de que o UCAM decida non proxectarse tanto. A bola que vai acabar Mansiña nas mans. Aí parece que vai dormir o primeiro tempo. Sí, aí vai sacar Alberto Sánchez. Aí está. Aí temos descanso en a banca Riazor. De momento mantense o 0-0, Saúl. Esperamos que se mova o marcador no segundo tempo. 15 minutiños de descanso e volvemos, como hicimos, para os derradeiros 45 minutos deste Deportivo Fabril UCAM Murcia. Correcto, aí estaremos.
¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Quinto, Colombia. Monaco de suplentes con 13 ríos, 6 para Cantabria.
defender. ¡Vamos, hostia! ¡Vamos! Carlos, Carlos, se va posible. ¡El Quintiño! ¡Vamos! ¡Vamos! ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Quinto, Parroquia. El banco de suplentes con 13 ríos, 6 para Cantabria.
Inicio do segundo tempo. Voltamos nesta retransmisión ofrecida por Auga de Parada para este segundos 45 minutos aquí neste Deportivo Fabril 0, UCAM Murcia 0. Xa está colocado máis pronto que tarde, agora sí que sí, ese marcador oficial do encontro, agardando por o noso compañero Javier Barreiro, que estará a incorporar de aquí a un momentiño aquí nestes comentarios do partido. Transcorre que iso sí, os primeiros segundos desta segunda parte, o 0-0, sen apenas ocasións no primeiro tempo. Un primeiro tempo extremadamente físico por parte de ambos os dous conxuntos en canto a prestación sobre este rectángulo de xogo do estadio Abanca Riazor. Polo de agora sen modificacións nin por parte de Deportivo Fabril nin por parte de UCAM Murcia, que pretende manexar esa pelota servida ao espazo e cortada ipso facto por parte de Deportivo Fabril. Saque de banda a UCAM Murcia, como estamos a dicir. Por riba nuevamente dos 2.000 usuarios de xeito simultáneo na primeira metade. Chegamos a eses 3.000, superamos incluso eses 3.000 e seguimos medrando en canto a xente que está seguindo connosco este pedazo de partidazo nos aquí in situ no estadio Abanca Riazor, nunha das súas cabinas para transmitirvos aquí na canal de YouTube oficial do Depor este pedazo de partidazo. 46 minutos que superamos xa. Hashtag Fabril UCAM Murcia, podes comentar nas redes sociais e mostrar en definitiva ese feedback tan importante e interesante sobre o que está a acontecer na nosa casa. Posesión a prol do UCAM Murcia, que move cara atrás con varios cartóns amarelos, iso sí, no transcurso dos 46 minutos e medio que levamos polo de agora. E agora o Deportivo Fabril, que quere gañar presenza en campo allí con esa presión. Houbo falta previa sinalizada en contra dos intereses do Fabril sobre este home en particular, sobre Quique, que segundo detallaba no primeiro tempo Javier Barreiro, pois incorporouse a estas filas branquiazuis logo do seu paso nas categorías inferiores do Real Betis. Vamos aí a caída agora de Iker Vidal, a sinalización en contra de Alexis, dorsal número 17 do UCAM Murcia, e o dorsal número 21, iso sí, deportivista, que estarase a reincorporar máis pronto que tarde. Primeiros 2 minutos de xogo do segundo tempo, 0-0 no marcador, con esa situación na que estaba a pararse o xogador do UCAM Murcia, pois recibindo neste caso a falta a obstrucción Iker Vidal, ex das categorías inferiores, iso sí, do Alcorcón, entre outros. Saca o Deportivo Fabril, pelexa por riba, o UCAM Murcia volta a intentar o Fabril por riba a sorprender ao espazo neste caso co desplazamento que hai sobre a banda dereita, moi frecuentado no primeiro tempo, como estaba a apuntar Barreiro por Amane, o xogador senegalés de 22 anos, que acreditou 2 goles, entre outros, nesa visita ao Deportivo Fabril ao Laredo durante as derradeiras xornadas da fase regular desta segunda federación. Recorden vostedes, grupo número primeiro no que les estivo o Deportivo Fabril, que pois tomou esa parte para ter acceso a estes playoff de ascenso á primeira federación, na que non militou nunca na súa historia, pero que vai procurar, que vai pesquisar nesta ida, por suposto, tamén na volta en terras murcianas. A devolución que vai atrás sobre a posición do gardameta do UCAM Murcia, Ackerman, de 32 anos e de pasaporte uruguayo, movendo cara ese perfil esquerdo, voltando a recibir nesa parte onde sai Lourenzo, Sol, que está sendo protagonista tamén nesta xornada vespertina aquí en Abanca Riazor nestes primeiros 3 minutos de transcurso. Posesión atrás, Ackerman novamente ante esa presión tímida de Kevin Sánchez, desplazaba cara dereita por medio dese testarazo leve, pois conduce este ataque ao UCAM Murcia, que quere deter precisamente o Deportivo Fabril. Quería insistir o Murcia pola parte dereita, fixo Manu Ferreiro o seu, haberá falta sinalizada sobre os intereses do conxunto murciano e o colexiado Gómez Lameiro, que está acompañado por López Bermúdez e por Fernández Rodríguez. Segundo enunciábamos tamén neses primeiros minutos do encontro onde fixemos recopilatorio de xogadores que están participando, os 22 protagonistas, máis os que terán acceso despois dende o banquiño por parte do UCAM Murcia: Prieto, Segura, Amin, Gompi, Búquer, Julito e Sevilla. Nese banco de suplentes por parte do Deportivo Fabril, Hugo Ríos, Carreira, Guerrero, Darío, Luis Aoca e despois Samu. Posesión para o Deportivo Fabril neste corte. Recibe Mane sobre Divisoria, que de adornarse con ese recurso. Cae o chan finalmente Mane. E o colexiado que hai falta neste caso, pois en campo propio do Deportivo Fabril. A cesión atrás, Damián Canedo pode combinar con Alberto nesa zona limítrofe, case que por fora da súa área propia. E Alberto, que busca asociación en curto para acabar recibindo Manu Ferreiro, que de primeiras volca o xogo sobre a banda dereita. Aí está o salto de Mane, que non pode chegar, pero digo que le xato que vai ser saque de banda para o Deportivo Fabril. Con ritmo neste inicio de segundo tempo, a piques de chegar aos 5 primeiros minutos consumidos.
polo de agora, tal e como comezamos. 0-0 no marcador, ese luminoso que ves na parte superior esquerda, aquí naquele YouTube do Depor, onde estamos a retransmitir todos os partidos desta campaña que xoga este equipo, un dos nosos equipos, o Deportivo Fabril, que orgullo do noso clube. Posición atrás para Ackerman, que rifa pelota arriba. Polo de agora non tocou lotaría ningún xogador do UCAM Murcia nesa rifa por parte do seu porteiro, a pesar de que o Murcia segue tendo a pelota controlada, iso sí con dificultades, neste caso pola presenza de Manu Ferreiro, entre outros, sendo un dos xogadores máis activos nesta presión que está a promover o conxunto adestado por Manuel Pablo. El Longo xoga a pelota do UCAM Murcia, que quere seguir avanzando por esa banda dereita, por mediación agora desde el campo, outro dos seus máximos goleadores que buscaba o centro lateralizado. Esa pelota que saca o Deportivo Fabril, o control de Manu Ferreiro, que quería tocar atrás. Erro agora no pase nesa entrega, anticípase, toma proveito desta circunstancia. O UCAM Murcia cedendo, orientando cara a esa esquerda. O roubo agora por parte de Mardones. Recibe Mane, dende a dereita, cesión de Mane atrás. Quere xogar en Longo, Damián Canedo sobre a parte esquerda. Fabi, que tenta proteger ese esférico, a caída de Fabi, que vai a carrear. Falta por el Deportivo Fabril, 51-09, agora 0-10 de partido. Con ese 0-0 dende o inicio, metía esa infracción José Ruiz, un dos xogadores máis experimentados deste UCAM Murcia, logo de derrubar por atrás a este xogador, precisamente a Fabi. Ese pase que vai orientado sobre Mardones, dende a dereita parte Mardones para xogar en Longo. Tocaba un xogador do Murcia, o suficientemente como para dueñarse dese esférico nesa zona medular. A presión de Iker Vidal, lonxe iso sí do seu sitio, pode haber falta que vai ser decretada por medio do colexiado, que vai facer indicación de cartón amarelo un máis para o Deportivo Fabril, e que, se non me trabuco, vai recaer sobre Alfaro, dorsal número 8, autor de 7 tantos e 6 asistencias esta campaña co conxunto fabrilista. Vamos ver aí a repetición de como o colexiado interpreta que houbo contacto nese intento de despexe de Alfaro, que está a lamentarse agora por esta designación, que neste caso pois limita en segundo que accións. Alfaro colocando xa os seus, e o UCAM Murcia que vai executar ese saque nun principio que vai ser en curto. Marcha cara a esquerda, presiona o Deportivo Fabril, posesión atrás, de control agora a prol do UCAM Murcia, que quere facer dano por este perfil dereito. Pecho de Deportivo Fabril, tamén eses pasillos interiores pode recuperar a pelota. O pase que vai en Longo para Kevin Sánchez, que parte dende posición antirreglamentaria, polo tanto iso vai ser fora de xogo. Polo tanto haberá alternancia na posesión, era do Fabril, agora do UCAM Murcia. 20-10 desta xornada vespertina de domingo aquí no estadio Abanca Riazor. Segundo esta repetición, pois semella que a posición de Kevin era correcta. Nese momento tamén de incertidumbre por parte de os afeccionados presentes aquí na bancada, tamén os que estades a ver o partido por medio de YouTube, simplemente por esa cuestión de que non hai VAR nesta segunda federación. Quere roubar a pelota Mardones, dende a dereita Mardones, buscando un socio, neste caso pode ser Alfaro. Alfaro percute, apóyase en Mane na distancia máis curta, caída de Mane vai ser sinalizada con nada. Agora sí, pode haber falta a prol dos intereses do Deportivo Fabril. Poñer a pelota en funcionamento. Alfaro semella, vemos aí a repetición do xogador que cometía esta infracción. No caso do UCAM Murcia nesta retransmisión, partida por auga de parada, 53 e medio de partido. A piques de chegar ao 54, polo tanto, e aos 9 transcorridos neste segundo tempo. Recuperando xa a Javier Barreiro. Como está vostede? Aquí de volta. Aquí de volta. Como aguantei, Sí, aguantaches ben. Aguantaches case 10 minutos. Bueno, de momento, este inicio do segundo tempo, a verdade é que de momento, como hicimos, o tema das cartulinas amarelas, veremos se non afectan para este segundo tempo, porque estaba, a verdade, que a xente no descanso, polo que se puido ver tanto, pois iso, en mensaxes e demais, non estaba moi contenta co designio das cartulinas amarelas neste primeiro tempo. Coido que, sobre todo, a que máis dano fixo esa de Kevin, porque a acción que non parecía de primeiras unha situación de cartulina, pero bueno, finalmente pues así non logo pensado. E con iso hai que lidiar. Vai sacar Ackerman, guardameta uruguayo, o charrúa. O saque neste caso acaba en situación de centrais. Hai que poder Nito.
Será a última, nunca nos deu a de que nos dera ui por medio dunha retransmisión. O balón que acaba nas inmediacións da área defendida neste caso por Alberto Sánchez, e tocando xa con calma o cadro fabrilista. Importante intentar conseguir polo menos un tantiño nesta ida. A verdade é que de momento o plantexamento parece que un partido moi físico. Ollo coa situación, é de man a man. Pode ser o primeiro. Para onde Ackerman o rexeite, acaba no pau e volve sair disparado sobre a posición de centrais. Que bo pase meteu Mané. Agora resposta con esa acción. Aí temos o envío. Mané que ben gaña ese esférico. O envío para Kevin Sánchez. E mira Saúl a sorte de que a parada finalmente vai ao poste. E ollo que temos de novo a Kevin. Amago neste caso por parte de Kevin. Acaba rabuñando dende o chan o xogador do UCAM Murcia o esférico. Mané que vai seguir o esférico no seu poder. Lanzamento, rexeitamento de novo. Acaba nos pés neste caso de Iker Vidal. Iker Vidal que quería meterse para adentro. O toque finalmente que acaba sendo repelido por un xogador do UCAM. De momento sen trocos neste segundo tempo, Saúl, importante. Estaremos pendentes. E cantos me gustas levamos xa? 505, Sí. 505. 505, Capicúa. E case 3100 usuarios na retransmisión. A verdade é que mantemos ese pico, case 3100, que xa sabemos que como isto máis ou menos teña un partido apretado ao final, no minuto 75 ou así, igual temos aquí 5000 usuarios. Xa estamos acostumados a ese tipo de situacións, de que de repente aquí aparecen ante os defuntos. O envío neste caso acaba saque de banda. E temos de novo a repetición, Saúl, a acción en carreira de Kevin Sánchez. E faltou nada, faltou sorte. Sí. Faltou sorte. Neste caso, logo temos esa acción que acabou visitando dende o chan. A máis clara, de todo o partido. Sí, obviamente. Vamos a falar de Porque boa no primeiro internada. tempo máis aló de accións ailladas, non houbo tampouco unha tan clara como esta. Que houbo accións illadas por parte do Fabril, pero en ningunha máis aló da falta quizáis de Mané, en ningunha tivo que intervir tampouco Ackerman. Non. E cando non ten que intervir o porteiro, moi clara é que fallas debaixo do longueiro. Neste caso, pois como dicimos, es clara. Acaba sendo esta de Kevin. Ollo internada de Mané. Mané que poñía o pase cara atrás. A caída neste caso por parte de Kevin. Dio colexiado que Rey de la China. Segue a acción. Acabar saindo a trompicóns, pero sae o UCAM Murcia. Marcha, neste caso sobre esa banda dereita. É un xogador do UCAM. Que aí, Saúl, Non houbo nada. non houbo nada. Iso parece. E o que se está a doer no campo e de Manu de Ferreiro feito, pode ser? sí, piden as asistencias médicas para o xogador e Manu Ferreiro, e o ten en imaxe. Pois isto sí que serían malas novas para o cadro de Manuel Pablo, que recordamos a xente o que espera no banco agora mesmo: Carreira, Guerrero, Darío, Luisao, Garrido e Samu, ademais de Hugo Ríos como porteiro suplente. Pois do ese Manu Ferreiro, que tivo algunha lesión de longa duración nos últimos anos. sí, bueno, parece que pode, bueno, parece, espérate, porque o xogador marcha moi dolorido. E vai haber troco, porque non pode seguir. Vai seguir, vai entrar e ingresar. Luisao. Sí, era o troco natural. Pois aí temos os xestos de dor. Sí. Retírase. Pode andar prácticamente, veremos de que maneira pode afectar isto. Retírase Manu. E que marcha case que entramos, Sí. Bueno, cambio natural por un Luisao que xa sabemos é xogador que pode actuar de segundo punto, incluso de dianteiro, con pasado en primeira RFF. Primeiro troco que ten No que Cornellá, facer. se non me Sí. trabo. Primeiro troco que ten que facer neste caso, como dicimos, Manuel Pablo.
seguramente non era o que quería, pois parece que é muscular. Pola Sí, repetición parece que é por como muscular. tocaba aí atrás, ¿no? Na zona da posterior da perna. Pois, esperemos que o de mano non sexa nada. Ollo co choque. Que moi forte entre os dous futbolistas. Choque forte entre Fabi, Fabi e Urcelai. Pois son deses choques que como des xeonllo con xeonllo, é moitísimo. igual tes que pedir troco. Bueno, de momento Fabi que se levanta sen problemas, Urcelai que pide algo máis. A verdade é que, como dicimos, partido moi físico que está a plantexar o UCAM. Bueno, sí que é verdade que leva un pouco por diante Fabi a Urcelai, pero é sen intención de facer dano, porque de feito vai coas pernas abertas, e onde leva a peor parte Fabi é na zona nobre, basicamente. Ataca UCAM Murcia por ese costado, defendido por Iker Vidal. E mira, no primeiro tempo atacaban ambos os dous conxuntos polo seu lado diestro. En este caso vamos aquí todo por esta banda, porque no primeiro tempo víamos que o Depor atacaba pola diestra e o UCAM atacaba por esta banda zurda, predominantemente, por zona de Jeremy. E agora, como decimos, por fora. Hai troco no UCAM Murcia. Retírase Ale Marín. neste caso Ale Marín, sí, o 16 entra Gompi. Pois troco de pezas, neste caso entra o dorsal número 11, o xogador máis protagonista en canto a participación en goles do UCAM Murcia neste partido, que non interviu apenas. Temos a Ale Marín que se retira, Trae ese dorsal número 11. entra Gompi. Veremos o refresco que pode aportar neste caso Gompi o UCAM. Estrana esa sustitución. Non sabemos se hai algún problema. Ou, bueno, sempre aí aparece esa situación de factor de cansanzo acumulado, pero bueno, a verdade é que, entre comillas, debería ser unha boa nova que o maior protagonista ofensivo do equipo contrario pois saia sustituído pasada a hora do partido. Envío sobre a posición de Mané que controlaba de cara, o control neste caso por parte de Mané. Vemos se consegue Fabril meter esa bola na área. Quizáis, se o partido se pone esta tesitura, ollo co salto, se non dan falta, o xogador favoritista, e a dicir Saúl que quizáis esta situación de partido, bolas a área, igual a participación de Darío Germil Podría estar ben. Sí, podría estar polo menos dentro das opcións, porque obviamente se plantexa un encontro tan físico no segundo tempo, xa o estaba a plantexar no primeiro tempo UCAM Murcia, pero se agora no segundo tempo isto comeza a subir a batalla de playoff, pois tes que poñer físico. Ataca UCAM, balón que acaba neste caso na banda diestra, quere meterse, neste caso o xogador do UCAM recupera o Fabril, Alfaro con Quique, que enténdense as mil maravillas ambos os dous xogadores, e incluso ata na organización da presión. Pero sí, o que dicías ti de Darío pode ser interesante, sobre todo para pasar a Kevin a unha das bandas, que é unha das variantes tácticas tamén do segundo tempo. Ten xogado Manuel Pablo incluso con dous puntas, con Darío máis en Songovil, pero claro, tendo a Luisao que é máis un enganche, ¿no? Pois igual, pois... Recordemos que non está Songovil na convocatoria, entón a opción case que máis factible se o partido se pon neses termos máis físicos. Quizáis Darío por Fabi, pasando a Kevin a esa banda, ou por Mane. Ou Mané a outra, pois espérate, porque entran as asistencias médicas, veremos que nin o xogador dolorido. Pois o que sei, non? Neste caso Salda 17. Alexis que se doe. Veremos se prepara troco no conxunto visitante. Sabe un pouco... Agora se hai que ter os xogadores do UCAM Murcia, non hai ningún achegamento a esa divisoria.
Non, marcha Alexis algo mancado. Semella que pode continuar, semella. Quizáis máis golpe que outra cousa. Xa entramos no minuto 65 a carón dos nosos amigos de Auga de Parada. Outro día máis, 3.400. E mira como xa vamos subindo. Nótase que no segundo tempo, Claro, conforme vayan pasando os minutos, dependendo de como estén, aquí vai a aparecer, como digo, ata o puntador. Minuto 65 de tanto por parte partido. do Fabril como por parte do Can Murcia. Sí. E ademais, nun domingo, que é mellor que ver o teu equipo. Sí. Neste caso, por parte do Deportivo Fabril, por parte do UCAM Murcia para os siareiros visitantes, que algún achegouse ata o estadio, vimos un par de aficionados no momento de subir a nosa posición. O coacción de Mane, levanse posto a Mane, o árbitro que sinala falta, pero creo que está intervindo un pouco raro, non? Nas leis das vantaxe mal aplicadas. E logo nos cartóns, por exemplo, o Can Murcia leva 1, o Fabril 4, pero non dá sensación de que tivera de unha feito, o tendencia partido a xogo físico agresivo. é que o partido físico está a plantexalo precisamente o UCAM. Por lo menos hai un par de dúbidas nos cartóns sinalizados sobre o Fabril. O de Kevin, A caída aquí de Urcelai, a min que me perdón, pero é a de Irochan por Irochan xa. Por rabuñar segundos, e logo vemos que levan por diante a Mané e non pasa nada. Vai sacar Damián Canedo. Envía sobre a posición de... Bueno, quería intentar en este caso apoyarse na posición de Mané, pero marchou directamente fora. Lanzamento. fíxate se está a ser físico o partido, que imos por riba das 30 faltas en total. Cantos de cada conxunto se tes por aí? Son 14 do Fabril por 17 do Can Murcia. Con esta que falta por actualizar. E insisto, coido que a intensidade nas faltas do UCAM con respecto aos do Fabril son maiores. E aínda así, pois como dicimos, non? De momento o castigo dos cartóns está a levalo o conxunto fabrilista. Levou cartón amarelo Mané, levou cartón Kevin. Sí que é verdade que na parte de atrás non levou ningún xogador dos centrais, por exemplo, tal, pero o que hicimos. Os cartóns ben repartidiños, pero contan igual. Sí. E restan igual na situación Correcto. de valorar cambios. Obviamente, pois hai que telos en contra. Agora mesmo facendo exercicios de quencemento na banda. Darío, Garrido, Carreira, caencendo Prácticamente todo. prácticamente todos. Guerrero, creo que é, se non me trabuco. Darío, Garrido, Carreira Ah, non, é Samu. e Samu. Sí, porque Guerreiro creo que tinguiu o pelo tamén. Estamos ao final damos o valor do atrevemento dos rapaces por tinguirse o pelo, pero cando todos poñen o mesmo acor, Sí. a mesma cor non fai tanta gracia, e logo Claro. acabas confundindo ata o último. Pasar con Manu e Kevin, ¿no? Sí. Entón é un xogador do UCAM que, bueno, a mítica de tirome no chan, logo levántome, érgome. Esférico neste caso que vai acabar nas mans de Alberto Sánchez. O partido, a verdade, que está neste segundo tempo un pouco a ralentí. Vou dicir que partido un pouco tosco. Agora mesmo, despois desas accións de perigo por parte de Kevin, apenas inquedou o Deportivo Fabril a meta de Ackerman. Ataca Mané. De Mané non chega a Kevin. Acaba rexeitando coa testa o UCAM Murcia. Pois unha destas hai que intentar aproveitar e cando menos provocar se hai algún Guerrero. descuido. Agora Pois sí, Guerrero. claro. Quizás Guerrero estaba a prepararse. Non e seguían movíamos quecendo o quencendo, resto. non Sí, movíamos sí. quencendo Por algo. porque se estaba preparando o dorsal número 7. Creo que xa apuntaron por aí o número, pero Se non non pudemos agardaremos. velo. Agardaremos a que se produza o troco. O toca Marotías. Bueno, Marotías que tamén medio tinguiu o Sí. pelo. Mechas, ¿no? Sí. Mechas. Deste de que seguramente coa celebración do playoff igual tinguiu o pelo para celebralo, pero non lle quedou rubio a Ou platino. non, porque, por exemplo, Villares o ano pasado fixo así. Fixo mechas. Tinguiu de todo. No céspede tirado do UCAM del campo.
feito están pedindo... Vai ter que marchar. Sí. E ollo coa situación do UCAM porque volvía cara atrás, a pérdida por parte do xogador visitante. Pois se atopas o gol nunha situación deste xeito, acabas dando bastantes grazas. Vamos a ver se intento Fabril, de momento tocando medular do Fabril cerca da frontal da área. Parece Fabi de novo con Marotías para Damián Mardones. De momento Colxedo que non para o partido. Mané, envío de Mané, acaba nos pés creo que de Alfaro que trabucabas en este caso no envío e Ackerman. E agora de 14. Bueno, é que literalmente de 14 porque Ackerman sinalou. Pois aí temos a Del Campo que non pode seguir. Pois mira, E o Colexado sendo moi taxante na súa decisión de que vai ampliar o tempo, o cal é sorprendente, non? Porque semella unha lesión que lle impide continuar dende o principio, non unha estrategia de perda de tempo, porque ambos os dous equipos tamén están empate a cero. de feito vemos dende a nosa posición a Germán Crespo. Pois imos ter troco, vai entrar Segura, dorsal número 6. Sí. Polo menos era o que se achegaba ata a posición de Germán. Pois mira, un que perde neste caso Fabril a Manu Ferreiro e UCAM que quizáis perde a Del Campo. Que xa viña tocado este partido, segundo Steven Aller, Pois duroulle, como se diría por aquí, duroulle a chofa ata o minuto 71. Bueno, pois o cambio finalmente vai ser tanto Segura como Julito. O dorsal número 22. Dobre troco tamén no Fabril, Guerrero máis Garrido. Garrido, non sei se Quique tiña cartón amarelo. Creo que sí, Se Quique ten cartón amarelo, creo que sería por él. Aí temos a entrada de Intentar Julito confirmar. por Del Campo. Na mente este confirmame iso. Creo que vai retírase Mané, Creo que retírase Mané, Sí. porque vai xa camiñando Sí. sobre a posición da banda. Sí. No conxunto visitante retírase tamén Alexis. Ah, non, pois non vai ser Mané, Mané que simplemente se achegábase á situación de banquillo. Pois Segura e máis Julito por Del Campo e Alexis. Aí temos. Ahora sí, confirmamos. Entrou Guerrero por Mané. E retírase tamén co dorsal número 23 Fabi. Entra Garrido. Vemos aí que hai como unha... Sí, porque Mané non sai do campo. Sí, que está pasando aí. Sí, estamos aquí un pouco perdidos Porque porque... a megafonía anunciou que marchaba Mané. Vai ser Quique finalmente. Ah, vai ser Quique, Vai ser Quique, non Mané, xa me parece a min raro. Aí temos aquí que o que se retira, pois apuntaron mal no cartelón, porque dende aquí xa lle Ademais podemos que era o dicir, máis coherente. dende aquí xa podemos dicir Relevo que natural de posición, sí. sí, é que éramos 4 ollos, os dous desavolvei máis os dous menos que viron o 17/7, pero era Sí, 19. aí está. Pois aí temos. O marcador. Pois é Quique finalmente o sustituído. Como dicimos, Quique e máis Fabi. Entran, como dicimos, Guerrero e máis Garrido. E Ackerman, bueno, Ackerman esperando a que apareza Luisao na presión. A verdade é que neste caso non sei se o que fixo agora mesmo Ackerman está moi ben feito, porque Tampouco protestou, por favor. non, pero refírome neste caso, pero recordemos que noutra situación de xogo o coller o balón nas mans e volver botalo no chan e volver collelo non se pode. Neste caso sí, porque era a situación de bote neutral e Ackerman dixo, bueno, pues aquí tiro millas, espero, collo e unha vez colla balón xa conta para outra. Minuto 75 case de partido, 74 e medio. Van ser os derradeiros 15 minutos, derradeiro cuarto de hora. O Fabril, de momento, incapaz polo bo facer defensivo, obviamente, porque, como dicimos, o conxunto do UCAM Murcia plantexou un encontro moi físico. E agora, ollo, porque quere internarse
o cadro murciano na área. Acaba sacando neste caso Damián Canedo. O que dicimos é que cando un equipo plantexa esta situación, ollo co envío, para onde Alberto Sánchez manda saque de Curruncho. O que dicíamos, cando o partido comeza a ter ese punto de que UCAM aceptaba o punto de vale, eu vou aguantando que vayan pasando os minutos. Agora mesmo dicimos indo un pouco o ralentía e temos o lanzamento por parte de Luque. Acaba salvando. Sí, a palo largo ademais. E temos o trenecito na área de Fabril. Bien longo, acaba rexeitando por aí un toque coa testa. E aquí temos falta. E unha situación de falta que debería ser cartón, porque aí temos, sí que vai ensinalo, se no primeiro tempo amosou tarxeta o colexiado a Kevin cando non levantou a perna. E imos con asistencia. 5.563. Pois mira, isto, quedámonos moi curtos. Dixeches 1.000 e pico ao principio. Claro, pero que ao principio non ves como está aquí a situación de tribuna. Sí que é verdade que vendo o maratón pois xa tiña que tirar un pouco máis polo alto, pero bueno, 5.000. Dos veces 5.000, hoxe. Na banca pola mañán e co Fabril pola tarde. Pois sí. 5.500 persoas. Nada mal, un partido de filial, de playoff. Moita xente que se aproximou aquí ata o estadio para seguir os seus. E que dicir tamén en favor da verdade que moita xente vai a Abegondo día sí, día tamén. Ademais, algúns xa son prolíficos ali que os vemos cada fin de semana. E obviamente, pois, como dicimos, ollo coa perda, aparece UCAM Murcia. A situación dentro da área, acaba sacando neste caso o conxunto fabrilista. Intenta quebrar nesta situación, que era corto recén ingresado do UCAM, Julito, que se estivo de facer dano. Entramos, como dicimos, nos últimos minutos. Ahora mesmo sí que se está a sentir moito máis cómodo o cadro visitante. Tamén, como dicimos, é que partido que converteu en espeso o propio UCAM Murcia. Non permitiu excesivo trato de balón e cortou bastante con faltas. Non foron castigadas como tal con cartón, pero esta situación. Aí ataca Mané, ese balón en largo. Mané, decimos agora mesmo nesa posición de extremo zurdo. Guerrero na situación de extremo diestro, obviamente. Perna natural. Kevin que espera nesa punta de lanza todavía a ver se cae algunha pelotiña. Hai que dicir a todo isto que a máis perigosa sí que foi a que tivo Kevin, Sí. Pasaron os minutos, pero ninguén se acercou tanto. Non se achegaron tanto ningún dos dous equipos como nesa situación na que Kevin obrigou a intervención de Ackerman, e que Ackerman tivo sorte de que na parada deu no poste, que igual de normal ou acaba dentro ou acaba directamente fora, pero que xusto o remate no poste o esférico rebotado, pois esa pizquiña de sorte. Alberto sacando para Canedo. Este novo con Alberto, o meta saindo da súa propia área para tocar con Marotías. Marotías con Canedo, agora mesmo nesa situación paralela, ambos os dous centrais do Depor xogando entre sí. Sae desa primeira liña de presión o cadro de Manuel Pablo. Veremos se o consegue filtrar. Aí aparece Guerrero, Guerrero que se mete atrás, pegoulle mal Kevin. Mago este remate mordido de Kevin. Pois esta quizás sí que era a propicia, Podía ser. Unha situación das que lle gustan a Guerrero, atacando o espazo, recibindo ese pase perfectamente, deixando atrás. ao limite de fora de lugar, de Sí. Guerrero. En este caso erra Kevin na execución. Pegoulle mal Kevin. E Ackerman, obviamente, que agora mesmo se sabe o que lle toca, De aquí ao final. Sí. Si crees que será amonestado? Últimamente estou vendo menos amonestacións por este tipo de situacións, Antes, normalmente, cando era tan exagerado, Sí. os árbitros solían
cortar un pouco máis a situación. Sí que é verdade que nunca vimos un porteiro expulsado por perda de tempo, pero antes avisaban un pouco máis, ou polo menos no minuto case 80 podías ter cartón amarelo. Bueno, aquí recordo eu, memorias dos tempos xa parecen de tempos de vello, pero eu recordo aquí a Guate ou a Aranzubía con cartón amarelo xa no minuto 70, que parecía que aquí non se podía facer o mesmo que os rivais. Minuto 80 de partido, últimos 10 minutos, sacaron dos nosos amigos de Auga de parada neste playoff de ascenso a primeira RFF. De momento mantendo este partido o mesmo guión que os que vemos nos outros partidos que dixeches precisamente no primeiro tempo. Moita igualdade, apenas goles. Moito resultado de 0-0 nas demais eliminatorias, creo que hai un par deles con 3. Apenas victorias, creo que había, se non exagero, recordo ben, dous partidos ou tres como moito que tiveron máis de 2 goles. 2 ou máis, quero dicir. 2-0, 1-2. Entra Darío. Vai entrar Darío Germil por Mané. O que dicíamos, vai pasar Kevin a banda esquerda. Vai ubicarse Darío adiante. Minuto 81 de partido e temos a entrada de Darío. O que dicíamos, é que se o partido está nesta tesitura tan física, tes que meter centímetros, máis aló de puntería tes que meter centímetros. En este caso Darío Germil, que xa vemos aí que propicia os primeiros movimentos dos centrais con el. Marcha neste caso cun bocaneo o xogador do Fabril, non sinala nada o colexiado. Xeita case que co xeonllo. Marotías acaba no chan, e esta sí que apita. Acaba no chan o xogador do UCAM Murcia, sinala a falta o colexiado. Aquí quedará isto 8, máis o engadido. Creo que no engadido sí que imos ter uns 4 minutos. Ti crees? Polos trocos e porque apareceu tanto a asistencia médica de Del Campo e a de Manu Ferreiro. 4 ou 5 minutiños sí que igual os temos. Aí o saque de falta do UCAM, toca en curto. Acción ensaiada, vai cara a zona esquerda. Lanzamento neste caso, veremos se o consegue. Vai ser saque de Curruncho. Conxunto murciano. Alberto Sánchez con ese brazalete de capitán, ese galito. Sí. Curruncho esquerdo. O Curruncho de preferencia. Calma. En maratón. Toma UCAM Murcia. Segundos, tempo de sobra. Toca en curto. En este caso UCAM intentando meterse cara adentro, rexeita ben o Fabril, pero non hai ninguén para poder recoller ese esférico que vai chegar ata as inmediacións de Ackerman. Este para o seu central, de feito pedindo que recúen. Isto non soe ser tan habitual, non? Pero o xogador que está a iniciar xogada a pedir que por favor todos baixe liñas e volver a reiniciar o xogo. O UCAM en posición de centrais. 83 de partido. Acaba superando a primeira liña de presión, pero apareceu ben neste caso coa punteira Darío Germil. O co Fabril, aparece Alberto Sánchez fora da súa área. Pero ben xogado. Sí. Esa media lúa da frontal da área. Marotías con Iker Vidal. Somos 4.000. 4.000 case e case 600 me gustas, Sí. Moitísimas grazas á afección, aos do Deportivo en sí e aos do UCAM que tamén poden estar por aquí. Sí, eu creo que nos últimos minutos, como estemos aquí no desconto con situación perigosa, aquí igual o que dicimos, chegamos non aos 4.000, porque creo que os 4.000 sería xa moito. Non, estamos en 4.000. Agora mesmo? Sí. Ah, mira, pois sí, pois igual aos 4.000 sí que chegamos, sí. Pensaba que estábamos un pouco máis baixos, dende aquí o 9 parecíame un 6. Que ten ter a vista un pouco cascada xa dende cativo. Ao final os números, cando son xa pequeniños, os ves daquel xeito.
Chegando case ao 85 de partido. Quere lanzarse o Fabril. Aparece Guerrero. O toque de Calcaño. En este caso aparece Guerrero. Vai ser situación de saque de esquina. Pues boa situación con Calcaño en este caso por parte de Mardones. E propiciou que Guerrero aparecese case que libre de marcaxe. Partido máis que correcto de Mardones. De feito, poucas accións vimos de perigo máis aló destes últimos minutos. Apenas sin quedou por esa banda de Mardones o cadro do UCAM. Sí que é certo que volcou moitísimo máis o xogo o cadro visitante por ese lado diestro, pero é que o que dicimos, non se viron situacións de un para un que pasasen con excesiva soltura. O lanzamento, hai unha caída na área. Enviou o segundo pau. Este caso que acaba sendo, pues, estaba o colexiado a menos de 2 metros, Estaba xusto diante. Recupera Iker Vidal. Iker Vidal que intentaba meter o esférico na área. As protestas e asubíos por parte da bancada. Aí temos a repetición. O agarrón existe. Interpretou o colexiado que non é suficiente para ser sinalado como pena máxima. O saque de banda que acaba nos pés de Luisao. Volve a sair de banda. Entramos nos últimos minutos, nos derradeiros minutos do partido. Este partido de ida de playoff de ascenso a segunda RFF. O toque sobre Kevin, cae de novo, derrubado Kevin, digo colexiado que non hai nada. A verdade é que a bancada, escoitase ata dende aquí, está comezando a cabrearse, Saúl. A verdade é que, como dicimos, o regulamento por parte do colexiado para un lado dun xeito, para outro doutro. O balón que acaba medio morto dentro da área do UCAM. Vemos o rexeite por parte de Jeremy. Lanzamento que acaba fora de banda. Vai sacar Mardones. Vemos o saque de Mardones. Contra a peza sobre a que apoiarse. Agora sí, é Guerrero. A caída de Guerrero. Volve o colexiado pasar da situación, no sentido de que non pita nada. Volve a ser situación de saque de banda. O partido que está agora mesmo, que se hai un gol e un en a máis. Guerrero que acaba neste caso sí sinalando falta o asistente. De momento a Guerrero que están atando en curto, Saúl. Casi que de peche Max, segundo como sai un Guerrero. E o perigoso que hai Guerrero. Minuto casi que 88. Ahora sí que os minutos vanse esvaecer rápido para o cadro fabrilista. O gallá que tivésemos neste caso situación de gol nesta falta. Xa sería, vamos, polo menos para desatascar o partido e marchar a Murcia en positivo. Sinala a xogada Marotías, aí o teñen en pantalla. O lanzamento de Marotías, o remate, acaba atrapando Ackerman. Era ese toque coa testa de Garrido. Pois estivo atento o uruguayo Charrúa. Conseguira librarse da súa marca Garrido. E estamos entrando en carreira, pero claro, cando tes a un xogador completamente en riba, o difícil é xerar que un movimento de pescozo propicie que atopes meta. Ollo coa situación do UCA, métese dentro da área, acaba rexeitando, vai sair a córner. Acabou rexeitando neste caso, creo que foi Iker Vidal. A acción chave vai ser esta. Entramos xa neses momentos no que non se pode fallar. Bueno, de feito, claro, saiu ata Alberto da portería para pedir que apurasen, porque o de pedir perder tempo neste caso por parte do UCAM vale,
pero hai que tomarse case que un minuto para sacar de esquina. Xa é moito. Vai sacar o cadro visitante, o rexite coa Pendente Darío. testa. Acaba sacando. Neste caso creo que foi Darío. Chega Kevin ese balón. Kevin na carreira, recolle Kevin, ollo que pode ser boa, sae Kevin, derruban a Kevin, a nova caída, dale da vantaxe o colexiado, ollo coa opción morta, e que sinalou? Válida por falta. E sinala a falta, pero Ou a falta previa, non sei o que fixo. A falta previa. acabo de A quedarme. falta previa. Bueno, agora mesmo non sei se nas vosas casas está a escoitarse, pero a subiada en E a Riazor tronadora. é das que fan época, Non ten sentido. liada histórica do colexiado, pero é que non ten sentido porque non pita no momento no que queda morto o balón na área. E prepáranse dobre troco no UCAM. Sí. Bueno, Manuel Pablo 7-23. Manuel Pablo que prácticamente que está a partirse. Creo que esa risa, case que nervioso, van a entrar Amin e Sevilla. Bueno, pois agora mesmo creo que acabamos de quedar a cadros todos os presentes, todos. Sí, porque que non ten sentido. Retíranse. De feito, eu creo que a bancada ao principio pensaba que sinalizara a falta de Kevin. É que non ten sentido ningún. Retíranse Jeremy e máis Luque. Entran Amin e Sevilla. 5 de engadido. Que veremos se van a máis ou non. Si, teñen que ir a máis porque dos minutos de engadido non se xogou ningún. O único que está claro é que cartón amarelo sobre o xogador do Camp Murcia. Logo desa falta sobre Luisao, pero despois Eu insisto, é que polo menos dende a nosa posición, e creo que a bancada interpreta o mesmo, aí temos acción repetida. Primeiro levan por diante a Kevin, logo levan por diante a Luisao. En todo caso sería fora de un lugar. Aí volve a haber unha situación de falta. E finalmente, claro, é que a subía xusto no pase de Kevin a Guerrero. entendo, aquí voulle intentar botar un capote o colexiado, que non é tal, pero eu creo, dende a posición tal, creo que como logo van sinalar fora de lugar de Kevin, porque está en fora de lugar cando recibe o esférico, pita falta inicial, pero aínda así, claro, a situación dende fora, bueno, di o colexiado que son 2 minutos máis, así que ímonos ir 97. ao 97. E ollo con esta. Vai Marotías, case que 93 de partido. Marotías, o envío moi pasado. Creo que tocou un xogador do UCAM, ou polo menos parecíame a min que tocara na E a barreira. sensación é a de que Non, fora de violín. é de que este resultado para o UCAM é ideal. Sí. Obviamente partes coa premisa de que vas a Murcia cun resultado de 0-0. Vale, como está tamén a situación dos playoffs, creo que tamén importa quen quedou arriba na tabla clasificatoria. En caso de que acaben empate, creo que xa non hai penaltis como tal. É dicir, se a prórroga acaba con empate, consegue a clasificación o que quedou mellor en temporada regular. Neste caso, Exactamente. sacar de banda agora o campo. Minuto 94, case que de partido. Ímonos ata o 97, recordamos os espectadores. Bien longo. Momento de apurar tamén para o Fabril agora. Sí, pero tamén de que non podes trabucarte. Ollo aí coa acción, precisamente. De non volverse tolo, pero sí, Sí. intentar imporse pola mínima. Case que poñer un pouco as máximas cartas sobre a mesa que poidas. Envío en longo, vai caer cerca de Darío. Pelexa neste caso, loita de Darío. Acaba levando, bueno, case que acaba levando esa bola Kevin Sánchez, o que dicimos, o máis baixiño da clase. Ben Maradona, perdón. E
E recupera Mardones, como ben apunta Saúl. O envío sobre Guerrero, pode metela directamente Guerrero. A situación, hai unha caída dentro da área de Luisao. Até neste caso lanzamento de Kevin. Pois outra caída máis. E Luisao, que está completamente desesperado. Agora dous xogadores tendidos no terreo de xogo por parte do UCAM Murcia. Bueno, claro que aquí xa Le ten que dar un ou dous máis. pois a situación da acción, Saúl, a min transmíteme dúdas, Aí temos a acción, pois transmíteme moita dúda, Moitísimas dúdas esa acción con Luisao. Bueno, dos 5 de engadido que van ser finalmente 7. Xogaronse 2 e pico. É que é impresionante, Crespo, obviamente, o traballo defensivo dos seus xogadores, porque a verdade é que poucas veces conseguiron tal. Ollo coa falta. Falta sobre o xogador do Fabril. Agora ainda por riba un dos xogadores do UCAM impedindo sacar. Bueno, xa entramos nese tempo de o que din, non? O fútbol tamén é para pillos, para pícaros. 96. Entramos no derradeiro minuto. En principio. Igual aquí ata se engade un máis. Igual un máis, Bueno, o normal sería que engadís un máis, pero claro que se entramos nesa papeleta, ao final imos ter que ir ao tempo efectivo no xogo. Saca Iker, tentaba buscar e atopar a Darío Germil. Vai sair o UCAM por ese costado zurdo. Ollo que pode ser a última. Vai recuperar Mardones, impresionante Mardones. Quere seguir agora o Fabril, pode ser a última, a derradeira. Trabúcase na saída, creo que foi Faro. Se trabucara. Vai ter outra. Julito acaba rexeitando de novo Fabril. Hai que dicir que tamén defendeu ben o conxunto fabrilista o UCAM. A única acción verdadeiramente perigosa foi a de Luque. E final do partido. Acabase aquí o partido de ida 0-0. Todo por decidirse en Murcia, Saúl. Sacas algunha conclusión do partido para despedir? Mereceu máis o Fabril no cómputo global. Dispuxo das ocasións máis claras do encontro, sobre todo no segundo tempo. Foi o único equipo que conseguiu chutar entre os 3 paus. Houbo algunha contraxogada merecedora de penalti, máis esta que comentábamos aí ao principio. Non queremos que se lía. Sí, así que damos a despedida ao partido. Veremos se hai sorte para o Fabril na volta en Murcia.